Nos tivemos a oportunidade de formar parte do goberno de Tui. Agora queremos continuar ese camiño que iniciamos en 4 anos. Queremos seguir traballando para conseguir un modelo alternativo de cidade, de concello, a través da posta en valor do seu patrimonio. Un programa claro, defender ese programa con coherencia, pois ese compromiso que é o que move a Carmen, e falar cos veciños. Que todas as persoas teñen sempre algo que aportar. Que sexan os propios veciños os que canalizan as necesidades. Que hai que saber escoitar os veciños e as veciñas, porque todo o mundo sempre ten algo interesante que decir. Porque nós non temos medo a falar cos veciños, a explicarlle o que queremos facer, por que o queremos facer. Non temos asesores pagados os que fan entrevistas na radio. Non temos medios de comunicación afíns. Só temos o noso traballo e o noso apoio. A aposta segura, a aposta clave para estes 4 anos en Tui. É unha candidatura conformada por xente traballadora e por moita xente nova que se comprometen, que se manifiestan, que non se resignan. Nunca renunciaremos a nosa mocidade. Nunca renunciaremos a ter un país productivo. Nunca renunciaremos a nosa lingua. E iso é o compromiso que teñemos de sobenerar. Traballar, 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 traballar e seguir traballando para que este país salga para adiante.